As cinzas do cabalo do apóstolo Santiago para descansar. Xai, por vendanos unhas pouquiñas para levar de recordo. E vendíalles en pasiños de yogur. Canto gañou con aquel saco de borralla? Ai, sabe do caso, non? 5.000 euros. Volveu para a aldea e dixeron os veciños: que bobo, vendiche a borralla da casa en Santiago. Dixo: vendí. E canto che deron por ela? 5.000 euros. 5.000 euros. O río cando vai cheo leva carballos e follas, tamén podía levar as linguas marmuradoras. Marmura e marmuraderas, marmura e de min e do outro, no inferno hai unha cama e de descansar un pouco.